preguntas, porque hoxe vimos tratar aquí unha cuestión que ten moita importancia para o Grupo Parlamentario de En Marea, que atinxe directamente o dereito ao ensino como un dereito universal que debe ser igualmente garantido para todas e todos os nenos de Galicia. Neste caso, traemos unha batería de preguntas acerca da situación do alumnado con discapacidade auditiva nos centros educativos e a cobertura das súas necesidades. Preguntas que atinxen directamente o modelo educativo que defendemos, público, gratuito, de calidade e inclusivo, que ante todo promova a igualdade de oportunidades como principio rector dunha nova sociedade máis xusta e máis cohesionada. Máis xusta de forma que se poñan todos os medios necesarios para quen máis precisa e máis cohesionada para asegurarnos que ninguén queda atrás. É evidente que a vida para as persoas con xordeira non é doada. É evidente que o alumnado con xordeira e discapacidade auditiva ten unhas meirandes dificultades nas escolas que son sustancialmente solventadas grazas á incorporación de intérpretes en linguaxe de signos nas aulas. Para afondar nesta cuestión debemos referirnos a unha lei estatal que ten agora 10 anos e da que a día de hoxe as asociacións de persoas xordas denuncian moitas máis sombras que luces no que o seu cumplimento se refire. Estamos falando da Lei 27/2007 de 23 de outubro, pola que se recoñecen as linguas de signos españolas e se regulan os medios de apoio á comunicación oral das persoas xordas con discapacidade auditiva e xordocegas. Unha norma que establece as medidas e garantías necesarias para que estas persoas poidan libremente facer uso da lingua de signos e ou dos medios de apoio á comunicación oral en todas as áreas públicas e privadas, coa fin de facer efectivo o exercicio dos dereitos e liberdades constitucionais e de maneira moi especial o libre desenvolvemento da personalidade e o dereito á educación e á plena participación na vida política, económica, social e cultural da que falamos hoxe. Así, no artigo 2, recoñécese o dereito á aprendizaxe, coñecemento e uso das linguas de signos españolas e dos medios de apoio á comunicación oral. Sendo así, e tendo recoñecido o dereito de libre opción á aprendizaxe, coñecemento e uso da lingua de signos, cabe preguntarse por que esta materia non se imparte nos centros educativos ordinarios para garantir a verdadeira inclusión educativa destas persoas. Avanzando na lei, no artigo 7, establécese o xeito no que as administracións velarán polo dereito á educación para este colectivo, persoas para as que a aprendizaxe non se require un esforzo extra, senón en moitos casos, como dicíamos, a mediación de intérpretes profesionais. Deste xeito, no artigo 7.1, indícase que as administracións educativas disporán dos recursos necesarios para facilitar naqueles centros que se determine a aprendizaxe da lingua de signos. E precisamente naqueles centros que se determinen é onde xurden un montón de preguntas que lamentablemente non están todas incluídas na batería de rexistradas, pero que sería interesante considerar no debate. Por exemplo, cales foron os centros que se determinaron para darlle esta opción ao alumnado galego con deficiencia auditiva? Por que só en centros de educación especial? Acaso non sería mellor introducir a lingua de signos como optativa nos centros ordinarios para que así o alumnado con deficiencia auditiva non tivera que optar entre estudar cerca das súas casas ou na súa lingua materna? Son puntos que consideramos necesario considerar. Pero tamén sería interesante coñecer cales foron os recursos necesarios que decía a lei dos que dispuxo a Administración Educativa para a aprendizaxe da lingua de signos, porque os mestres de educación especial, mestres especialistas en pedagogía terapéutica ou mestres especialistas en audición e linguaxe non teñen por que saber a lingua de signos, porque se non son eles, quen é o persoal encargado de impartir esta materia? Non o sabemos. Pola súa banda, no punto 2 da lei do artigo mencionado, indícase que as administracións educativas ofertarán nos centros que se determinen modelos educativos bilingües. E aquí de novo moitas dúbidas. En que centros galegos se implantaron estes modelos? Quen está ensinando as linguas de signos? Porque de acordo co artigo 7.4, coa finalidade de dispoñer de profesionais debidamente cualificados para a ensinanza das linguas de signos españolas, a administración educativa determinará as titulacións que considere oportunas e propiciará a súa formación inicial e permanente. Parece que pouco se está facendo neste eido. Despois de case 10 anos dende a aprobación desta lei, determinouse algunha titulación necesaria para a impartición da ensinanza de linguas de signos. Deuselle formación ás persoas profesionais que poden facer fronte a estas ensinanzas e poder garantir así o dereito do alumnado con deficiencias auditivas. A cuestión, en definitiva, é que parece que a Administración non puxo todos os medios necesarios para que o alumnado xordo con discapacidade auditiva ou xordocego puidera disfrutar dun ensino verdadeiramente inclusivo, senón que se aposta máis por centros diferenciados.
E vostede sinalou antes a importancia da inclusión nas escolas. Novas aparecidas recentemente nos xornais foron as que nos fixeron atraer este asunto á Cámara, porque nos alertaban de carencias importantes que afectan a inclusión do alumnado con discapacidades auditivas nos centros de ensino secundario, vendo cercenado o dereito a unha educación pública de calidade durante todo o período lectivo e todas as horas da semana. Poderíamos facer referencia, por exemplo, a unha entrevista publicada na Voz de Galicia hai 2 anos, nos que unha intérprete alertaba de que o alumnado tiña máis horas sen intérprete que con el. Nesta entrevista dicíase, e cito textualmente, que os alumnos e alumnas teñen 5 horas de clase ao día e están 4 sen intérprete, e só 1 ou 2 como máximo con el. Debería ser ao revés. Eu aquí teño horario completo con 6 alumnos en 4 clases, pero ás veces un intérprete atende 2 centros e iso non é operativo e, por suposto, perxudica ao alumno. Somos persoal laboral itinerante e reubícannos segundo as necesidades. É certo que, tal e como nos transmitiron dende a Federación de Persoas Xordas de Galicia, no que respecta á disposición de intérpretes, a situación mellorou sensiblemente nos 2 últimos anos académicos, pero tamén que hai moita marxe de mellora para poder avanzar nun modelo educativo inclusivo. Lamentamos non poder coincidir co señor Moisés, pero non hai un só dato que nos permita afirmar algo, como que Galicia ten a escola máis inclusiva do Estado. As opinións son benvidas todas, pero se facemos unha afirmación deste tipo, deberíamos poder contrastala con algún dato. Por iso, dende o Grupo Parlamentar de En Marea, presentamos unha batería de preguntas divididas en 6 puntos, dos que damos por retirado o 6º, toda vez que xa sabemos que as persoas intérpretes forman parte dos centros como persoal laboral da Xunta, situación que, de xustiza dicilo, nos coloca nun lugar comparativamente positivo respecto a outros lugares do Estado. Quedaría, por tanto, responder con respecto ao acceso á educación secundaria, cantos alumnos e alumnas xordas ou con discapacidade auditiva están matriculados nos nosos centros de educación secundaria, cantos intérpretes desenvolven a súa labor nos centros docentes de Galicia, do total do alumnado con xordeira, cantos deles teñen acceso a unha intérprete de lingua de signos na aula, como se xestiona a solicitude dese recurso e, sobre todo, canto tempo leva a súa tramitación. Nos casos onde a presenza dun intérprete é un feito, do total de horas lectivas a semana, cantas están cubrindo co mesmo? E, por último, cantos docentes teñen formado parte dos plans de formación para o profesorado que atende o alumnado xordo con discapacidade auditiva e xordo cego? Mais aínda, de verdade existen e se están aplicando estes plans? Mais nada por... Gracias, señora Chao. Para responder a pregunta, ten a palabra o señor director xeral.